Dende a Mesa de Breogán organizamos o día 11 de maio de 2025 o noso primeiro rol en vivo na Fortaleza de San Paio de Narla, en Friol. Que é un rol en vivo? Pois un rol en vivo é unha actividade na que a xente caracterizada realiza a representación duns personaxes previamente dados, como se fose o xogo de rol en mesa, pero neste caso caracterizándose e representando e levando a cabo as accións dos personaxes que lles tocaron. Neste caso era un rol en vivo medieval, onde os personaxes acudían á fortaleza para unha reunión coa súa dona para tomar unhas decisións en torno a como proceder ante uns bandidos que asolaban as súas terras. Neste caso, polo que fose, produciuse un asesinato e os personaxes pasaron a ter que decidir quen foi esa persona que realizou o asesinato e, polo tanto, darlle xustiza. Hai que dicir que en 2007 Galiza entrou no libro Guinness dos Récords por organizar Irmandiños a Revolta, un rol en vivo masivo en torno á guerra irmandiña. As ambientacións dos roles en vivo van dende a Idade Media, ciencia ficción, idade contemporánea, a época romana, etc. E simplemente o que se busca é vivir as condicións e as situacións que se nos plantean na trama. É unha especie de teatro improvisado no que te faz responsable das accións que leva a cabo o teu personaxe e